estados comunistas por un lado durante a Guerra Fría, os estados capitalistas por outro lado. Non falo de modelos que en disputa con esto, non? Sabemos dentro da esquerda os intentos dos modelo anarquista, non? E como os anarquistas, cando se rompe a internacional comunista, advirten, por exemplo, de que vai a pasar isto. Cando Marx saca o manifesto comunista e saca a necesidade dunha etapa intermedia de estado de ditadura del proletariado, pois xa determinados líderes anarquistas dicen dictadura nin ao proletariado. E entonces, cal foi o resultado na práctica? É dicir, cal foi o resultado real, non? O resultado real pois foi o modelo da Unión Soviética. O modelo da Unión Soviética é un modelo en que, claro, como hai que crear as condicións da igualdade, mentras creamos as condicións da igualdade, para que a liberdade? Frase famosa de Lenin. E entonces se convirte en un estado totalitario. Mira, aí a discusión sobre si a Unión Soviética é un estado totalitario ao mismo nivel que o estado nazi, bueno, non deixa de ser un xogo, diríamos, teórico, non? Para profesores universitarios, pero si por estado totalitario entendemos un estado que nega de forma radical as liberdades dos cidadanos, non cabe duda que estamos falando dun estado totalitario. Estamos falando dun estado totalitario porque é un estado que legitima o uso da tortura, que desenvolve unha policía secreta todopoderosa, que acaba construindo un gulag que é equivalente aos campos de concentración. Certamente non son campos de concentración de exterminio, é certo, ainda que ao final acaban exterminando tamén. É dicir, o obxectivo do campo de concentración do gulag soviético non era exterminar como era o campo de concentración nazi cos judeos, cos gitanos, cos homosexuais, cos comunistas. Certamente non o era, pero na práctica acabou sendo un campo de exterminio tamén, non? Claro, ao final falamos dun fracaso empírico, é dicir, nos feitos, no modelo, pero tamén nos podemos preguntar, pero ese é o fracaso do modelo? Sempre podemos salvar o modelo? Bueno, de eso podemos falar, pero a mí me gusta decir en este punto que a mí non me interesa tanto reflexionar sobre Marx para ver como salvo a Marx, lo que acabou sendo o marxismo na práctica dos estados, canto preguntarme que había en Marx que conduciu a eso. E pensemos outros modelos. Eu creo que o mellor Marx é o Marx que nos di que hai que pensar sobre a realidade, e é o Marx que non é unha Biblia, que ele non se proponga a sí mismo como unha Biblia, e que nos convida a pensar e transformar a realidade. Eu creo que o modelo de Marx pecaba, e agora ven as coincidencias terribles, na miña opinión, entre os dos modelos, de algo que era moi característico da época en que foi concibido, non? No século XX, non? Era un modelo que reducía o ser humano a homo económicos, é dicir, a un home vinculado e determinado polas condiciones económicas, non? Eso conduce a unha concepción do progreso reducida tamén a un desenrolismo económico, a un productivismo constante, de tal maneira que o desenvolvimento das nacións, a riqueza das nacións se expresa en términos exclusivamente económicos, non? E se olvida de as condiciones da cidadanía como o que logo veremos que falamos da vida boa. Ningún dos dous, nin o modelo económico, nin o modelo capitalista, nin o modelo comunista pensan en un concepto de vida boa que naza da propia elección dos ciudadanos, senón un modelo puramente economicista, non? Esa é a gran reducción na que ao final acaban coincidindo, na miña opinión, tantos uns contra outros. Tantos uns como contra outros desconfían da capacidade da política, no mellor sentido da política, é dicir, a política como acción deliberativa e libre dos cidadáns para decidir. Por eso, ao final, quen determina, e as dúas son, os dous son modelos deterministas, son as condiciones económicas. E así estamos, non? Que nos din, bueno, é que non hai política que facer, porque a política xa ven decidida por as
polos feitos económicos, non? En eso coinciden tanto un como outro. E finalmente, polo tanto, no elitismo, na desconfianza da sociedade civil, e na reducción do exercicio da política ás élites. Venseña as élites dos partidos políticos, no caso da democracia, venseña as élites do partido único, no caso do comunismo, non? Claro, hai un modelo alternativo posible, os gobernos socialdemócratas. A socialdemocracia nos podemos preguntar si efectivamente é unha alternativa á democracia capitalista, ás democracias capitalistas puras, non? As liberalistas que digamos antes, non? E en efecto intentan conciliar o respecto ás liberdades, é dicir, son estados que respetan as liberdades formais, incluído a liberdade de mercado, que xa vimos, ainda que me parece que cando expliquei pasei un poquinho por alto este punto, que sin embargo é fundamental. É dicir, para o liberalismo clásico, a liberdade de mercado non é unha liberdade máis, é a liberdade fundamental. A esa non me a toques. Podemos discutir as outras liberdades, pero a liberdade de mercado, esa non me a toques, é a liberdade esencial. E en ese sentido, a socialdemocracia respetan a liberdade de mercado, pero introducen un elemento corrector, vía impostos. É dicir, se supón que los modelos socialdemócratas crean a sociedade de bienestar a base de un sistema impositivo que grava as fortunas, que gravan as grandes propiedades, que gravan as grandes capitalistas, para ter así unos fondos ao Estado que poda redistribuir en forma de sanidade pública, en forma de educación pública, en forma de asistencia social, en forma de vivendas sociales, é dicir, os grandes eixos do chamado estado de benestar, que donde se materializa, evidentemente, é nos estados socialdemócratas escandinavos. Este modelo é sometido a unha dobre crítica por parte do marxismo. Consideran que para o único que sirve é para salvarlle o cu, se me permitide esa expresión, ao capitalismo. É dicir, o capitalismo, según a interpretación do comunismo, estamos falando dos anos inmediatamente posteriores á Segunda Guerra Mundial, que cando avanzan os estados socialdemócratas, é dicir, a Unión Soviética dice o capitalismo está ferido de morte, e veñen os socialdemócratas e salvan a un futuro inmediato cadáver. Gracias a ellos están salvando o capitalismo, pero ao final non hai socialismo, sigue habendo capitalismo, non? Esta sería a crítica dende o marxismo, e dende o liberalismo a crítica é que é demasiado socializante. Bueno, isto en calquera caso é o que hoxe está en perigo, incluso, é dicir, que a crisis actual o que nos estamos encontrando é unha situación do máis, si queredes, paradóxico e sorprendente, e é que os propios que crean a crisis pretenden solucionarla cargándose o estado de bienestar, é dicir, privatizando todo. É dicir, a crisis está sendo unha oportunidade maravillosa para as grandes empresas capitalistas multinacionais para conseguir o gran objetivo da globalización, que é convertir en mercado absolutamente todo, incluso o que, de forma moi tímida, os estados de benestar socialistas protexían, que era educación pública, sanidade pública, prácticamente nada máis. Iso é o que lles queda por privatizar, e iso é o que aparentemente esta crisis lle está dando a oportunidade de facer. Pasemos agora a un poquinho de filosofía. As teorías neocontractualistas son chamadas así as teorías que intentan renovar a teoría do contrato, que é a base do Estado liberal, que nace a finales do século XVII, e os grandes autores renovadores da teoría do contrato, e que son os grandes pais do neocontractualismo moderno, son o americano Rawls e o alemán Habermas. Ahora non vou entrar nos matices de un e de outro, senón máis ben en que coincide. Coincide en primeiro lugar en ese intento de superar, de buscar, digamos, unha ponte entre o extremismo individualista do liberalismo clásico e o extremismo colectivista e de desprecio das liberdades,
do socialismo, ben? E entonces a clave cal é? A clave é renovar o contrato, a clave é buscar a maneira de que os ciudadanos participen na renovación do contrato para que se legitime o poder, porque a clave da legitimidade democrática está en que os ciudadanos se sintan legisladores, se sintan autónomos e se sintan partícipes nas decisións legislativas e gubernamentais. Pois ben, para que isto seña así, se necesita unha situación ideal. Ora ben, cando falamos dunha situación ideal, falamos de algo que non se cumpre, por iso é ideal. Por que, sin embargo, eles insisten na situación ideal, que é o que Rawls chama o velo da ignorancia e o que Habermas chama esa situación ideal de diálogo, esa comunidade ideal de diálogo? Porque, aínda que efectivamente non se vai a cumprir nunca, non se vai a materializar nunca, debe ser un referente, diríamos, un referente regulador da aspiración, é dicir, de acordo, é un referente utópico, pero regulador, é dicir, na medida en que nos afastamos dese referente, estamos facendo mal, na medida que nos achegamos, vamos ben. Esta é a clave, non? E en ese sentido, evidentemente, as últimas traballos, tanto de Rawls antes de morrer, como de Habermas, iban na idea de buscar tamén condiciones empíricas que favoreceran esas condiciones. Mirad, eu fago un exercicio cos rapaces, por exemplo, de facer un simulacro de veo da ignorancia de Rawls, para que vos decatedes que implica eso. Eu lles digo, mirade, vamos a facer unha constitución, vamos a facer unha constitución, entón vamos a facer unhas leis que todo o mundo debemos cumprir e que queremos que rezan a vida desta pequena sociedade no futuro, vale? Entonces, hai un pequeno grupo que é elexido para facer esa constitución. En realidad, toda a clase se divide en pequenos grupos que fan o traballo de facer a súa propia constitución. Tenes que situarlos na situación ideal do veo de ignorancia. Iso que quere decir? Ti eres rapaz, non tens que actuar con rapaz, tens que actuar de tal maneira que podía ser un vello, que podía ser unha muller. Ti eres rico, pues tens que actuar como se foses pobre, tanto como se foses rico. É dicir, tens que prescindir da condición real que es ti para pensar que é xusto, porque o xusto é o que é universalmente válido para todos, é o que é o mellor para todos, sin importar a situación real de que partimos cada uno. Bueno, é moi curioso os resultados. Eu recordo, hai algúns resultados moi extremos, recordo particularmente un moi extremo, non? Era un grupo todo de rapaces e entón os podo asegurar que era unha constitución hipermachista. Claro, o primeiro que lles dixen é, pero non sabedes que ao mellor sodes mulleres, porque estades actuando como se fose seguro que fosedes a ser homes, pero quedamos en que non, que tiñades que aplicar o veo da ignorancia porque non sabedes se sodes mulleres ou homes. Entón, claro, vos acabades facendo unha constitución estupenda para vos, sin pensar que precisamente porque é moi mala para elas, pode ser mala para vos, porque a mellor ao final sodes mulleres, non sabedes o que vades a ser. Esta, digamos, é para que vos decatedes, non? De ese efecto regulador, de como realmente podemos utilizarlo para decir, oye, mira, cando estades... podríamos poñer un exemplo ahora, non? Tan obvio, que casi parece, se me permitides, logo falaremos deso, demagóxico, non? É dicir, cando se decide, vamos a facer esta lei para salvar os bancos e non para salvar as vítimas dos desafiucios. De que estamos a falar? De que vos estades pensando, teño intereses cos bancos, os bancos me interesan porque senón me van a retirar a axuda ao meu partido. E en cambio, o tipo que se queda sin casa, bueno, o tipo que se queda sin casa todo máis pode ser un voto que perdo, non é tan preocupante, non? É dicir, non están aplicando o veo da ignorancia. Aplicar o veo da ignorancia idealmente sería tomar en conta tanto o que pesa un como que pesa outro. Non é fácil,
y sobre las dificultades que implica eso, vamos a ver ahora esas condiciones que deberían posibilitar un diálogo democrático. Realmente estas son